vinde para aquí que xa estamos estacionados, home, que xa temos aquí o noso convidado desta tarde e hoxe imos facer unha viaxe de 40 anos atrás no tempo a bordo deste mítico Seat Ibiza cun copiloto de excepción. Santi Martínez, moi boa tarde. Que tal? Moi boas. Xa chegamos, se queres baixamos. Veña, pois sí, veña. estamos ben aparcados, eu penso que sí, non? Daquela maneira. Que tal, Santi? Que tal? Como andamos? Xa temos de volta a Santi e hoxe ven con este mítico máis ou menos dos 80. Sí. Podíamos dicir... Como a nós, de mediados dos 80. Bueno, como a mí, sí. Digo que podía ser un coche de reis ou cando menos de príncipes, porque isto ten anécdota, que así, Santi. Hai unha anécdota que o príncipe, bueno, actual rei, cando cumpriu os 18 anos, Aí o temos, mira, tivo un agasallo en moi pantalla. especial, que foi, pois, esa unidade que vemos aí, que foi un agasallo do rei emérito hoxe, entón, Xoán Carlos I, non? Ano 86, primeiro coche que se saiba do actual rei de España, do rei Felipe. Sí, co carné recién sacado con 18 anos. E así dourado. Sí, é un prototipo, digamos, que prefigurou o que despois foi entre comillas, a versión deportiva, Que este, non? máis ou Porque menos. pon 1500 aí Sí, adiante, este non é o SXi, que é o mítico, pero é moi similar, é un SX, que prácticamente é un sucedáneo, digamos. Este modelo, o Seat Ibiza sigue se fabricando ainda. Sí, vamos por a quinta xeración, e levamos a 6 millóns de unidades. Desta primeira fixeronse algo máis de un millón. Esta primeira versión do Esta primeira, sí, presentouse no ano 84, este é do 90, estivo ata o 93. No 86 foi o agasallo do emérito, o actual rei de España. Daquela valía aproximadamente 1,5 millón das antigas pesetas, que isto nos gusta moito dicilo, e que valdría a uns 20.000 euros de hoxe, non me parece tampouco moi ostentoso. Bueno, máis ou menos o precio é, bueno, mantívose, digamos, se actualizamos co IPC. Esta unidade no ano finais do 90 costaba eso, 1,5 millón. E se queremos comprar hoxe? Pois, probablemente máis, pero bueno, 20.000 euros é a equivalencia, e agora, pois igual, bueno, hai que ver, pero agora eu xa non estou moi posto. Non, digo agora se queremos comprar este, agora. Se queredes comprar este, pois, a ver, non é un coche que teña unha cotización moi elevada, porque hai bastantes modelos, ainda hai bastantes unidades. Non é un coche moi que se prodiga moito por concentracións, ne que sea un coche moi mítico. A ver, podes atopar igual por 5.000 euros, 6.000... Home, este está impecable, un estado maravilloso, como cada vehículo que nos traes. Este é un coche que ten só 40.000 kilómetros. Tan só? Sí, porque estivo parado prácticamente 15 anos, pertence ao propietario, o sea, forma parte da familia do dono original, digamos. Este en concreto non vos encariñedes, que seguro que non ten prezo, porque desas pezas que teñen un valor sentimental especial que logo nos contará toda a súa historia Santi, e tamén convidamos a xente que nos ve a que nos manden fotos se teñen pois desas viaxes que se facían antano con este modelo de coche, pero non vos quero interrumpir, lle que teño unha misión hoxe. É preciso, Santi, que me acompañes, vou vos axudar, estou ultimando detalles para unha das moitas sorpresas que llevamos a dar hoxe a Álvaro, vale? Entón, vou sentar un chisquiño. Como precisamos ir rapidiño, importache conducir a ti agora? Veña, vamos. Podemos aquí vamos. intercambio, vale. Deixo vos, non aliedes, portadevos ben. En un anaquiño estamos de volta e xa vos adianto que vai ser unha tarde... flipar co ruido que fai o motor deste coche. Super emocionante. Imos, veña, poñemos o cinto. Encéndame que tal só isto. Cando encenda, claro. Aí vai, aí vai. Aí estamos. Cheira aos 80, Por aí, diríxete. Agora vimos. Chao, chao. Aí, dalle, esquerda. Valiante. Dalle un aplauso. De contado, descubrimos un pouco máis desta xoia do motor, do mítico Ibiza con Santi, pero vente comigo, Roberto, porque